Imos aló. Bueno, bons días a todas e a todos e gracias por acudir a esta convocatoria na que queremos explicar algunha das cuestións que nos trouxeron ata aquí, non? Para que as nosas veciñas e veciños, que son as que nos debemos, entendan todo o que está a ocorrer. O primeiro que quero facer é agradecer o apoio que teño recibido estes días. Foron 3 días intensos, a verdade que sí, duros, moi complicados, a verdade, pero nos que teño que reconocer que me sentín arroupado. Quero agradecer todo o apoio recibido durante as últimas horas por parte de compañeiras e compañeiros do partido, cargos orgánicos, alcaldes e alcaldesas, concelleiras e concelleiros de diferentes concellos e, desde logo, todos os folgos que recibín na rúa, non? Das veciñas de veciños da miña cidade. Así que gracias en primeiro lugar a todas as persoas que de maneira pública ou privada teñenme trasladado o seu agarimo e o seu apoio ante esta situación injusta, carente de toda lógica, pero teño que recoñecelo, esperada. A min doime moitísimo ter que dicir isto hoxe, sobre todo porque en contra da imaxe que se quera dar, o único que fixen durante todos estes meses de mandato foi traballar, simplemente traballar, o que fixen todo o tempo que levo en política. Traballar, escoitar as demandas do noso concello, dos barrios, do rural, reunirme con asociacións veciñais, diferentes colectivos, atender as miñas obrigas como concelleiro desta cidade. Con lealdade ao meu partido sempre. Pero de que serve a lealdade cando que se quere é reemplazar os concelleiros? De que serve a lealdade se o que se quere é que un de nós se vaya, deixe ata para que acolla a Aitor Bouza? Iso, só iso, é o do que está no fondo de todo. Gustaríame repasar con todas e todos vostedes as cuestións das que se me acusa e polas que se me impoñen 18 meses de suspensión de militancia. Por certo, quero incidir de novo, aínda teño prazo de abondo para presentar recurso ao Comité de Ética e Garantías, polo que a resolución non é firme. É importante ter eso claro. Como todas e todos vostedes filtraron o meu expediente, de feito coñeceron incluso vostedes a resolución antes que eu mesmo, os cargos xa saben cales son. Primeiro, dice que incumprín a obriga de convocar ao responsable de política municipal ás reunións do grupo municipal. Iso é falso. As miñas compañeiras de mesa poden corroboralo e, de feito, varias mensaxes demostran que sí convoquei ao responsable de política municipal da CEN, que é o secretario xeral local, Aitor Bouza, a reunión que se celebraban de forma preceptiva antes do pleno. Tanto é así que a esas reunións viña acompañado de Marta Álvarez Santullano, ao que nós nunca puxemos obxección, a pesar de que, segundo esos estatutos, a súa presencia non estaría xustificada. Pero, como digo, en aras do entendemento e a pesar de que xa nese momento recibíramos moitas presións para forzar a dimisión de algún de nós, deixámolo pasar. Isto que, como digo, non é a palabra dun frente ao outro. Os correos e as mensaxes das convocatorias están aí. E iso non é posible trampeado. Aquí traigo algunha mostra deles, das distintas convocatorias. E sí que é certo, así o digo, que a raíz da rotura que supuso votar a favor da ordenanza de usos asimilados das vivendas de uso turístico, a raíz diso deixouse de convocar. Pero non foi unha acción, senón unha reacción á apertura dos expedientes disciplinarios. Polo tanto, o expediente, visto isto, engadiu novos cargos unha vez aberto. Segundo, incumprimento da obriga de coordinación coa CEN. Pregúntolle eu, creen vostedes que viviron dende fora aqueles meses que o grupo municipal invisibilizaba a dirección local ou era máis ben a inversa? Onde se abordaban todos os asuntos locais? Nesta sala de prensa ou na Casa do Pobo? Lembro algunhas preguntas que lle facían vostedes, varios de vostedes, naquela altura o secretario local, o señor Bouza, preguntándolle por que se excluía o grupo municipal
do debate público. Preguntábano vostedes, as persoas que cobren diariamente pois a información local. Pero que, ademais, algún de nós íamos todas as semanas a unha reunión presuntamente de coordinación. Pero é que non se buscaba coordinación. O que querían era suplantar e sustituir o Grupo Municipal Socialista, porque, a pesar das presións, non conseguían a dimisión de ningún de nós. Terceiro, voto a favor da ordenanza de usos asimilados das viviendas de uso turístico no pleno de 24 de xuño. Creo que sobre esa cuestión pouco xa hai que engadir. Se está todo dito. Nós fomos coherentes co que fixemos. Aprobamos unha ordenanza que se estaba contemplada na modificación do plan xeral que nós, cando éramos goberno, aprobamos. E, polo tanto, simplemente era completar unha regulación impulsada polo goberno socialista de Sánchez Bugallo. Fomos coherentes e leais co noso traballo, nada máis. E, desde logo, o único escollo que puña a dirección local era que non se incluía ningunha vía de regularización para as vivendas que operaban con carácter previo sen licencia municipal, esas persistentes. Aquí teño o argumentario que a dirección local remitiu a militancia o venres previo ao pleno, e aí en ningún momento se fala dun gran pacto pola vivenda, como despois se quixo vender ante as críticas que non paraba de recibir o secretario xeral. Cuarto, negativa a sustituir a 2 traballadores eventuais. Miren, é que o personal eventual do Concello, adscrito ao Grupo Municipal Socialista, son traballadores públicos que traballan para o Grupo Municipal e que, polo tanto, son persoal de confianza dos concelleiros do grupo. Cando a dirección local pois exixiu o seu despido, por certo, que é importante tamén dicilo, anunciado 24 horas antes do pleno no que se aprobou a ordenanza das BUTs, os 6 concelleiros do Grupo Municipal, e aquí o teño tamén, os 6 concelleiros firmamos un escrito no que ratificábamos a nosa confianza neses 2 traballadores. Non se negou Gonzalo Muiños a despedir a 2 persoas. Todo o Grupo Municipal, de forma unánime, foi quen o decidiu. Porque, por certo, estaban e seguen a facer un gran traballo. Acúsanme, punto quinto, de emitir instruccións ao xefe de prensa por non cubrir de forma presencial as roldas de prensa e demais actos da agrupación local. Vostedes, xornalistas, coñecen o noso xefe de prensa. Pódenme dicir se coincidiron con ele en algún acto do partido? Seguro que sí. Pódenme dicir se estiveron con ele en algunha rolda de prensa na Casa do Pobo? Seguro que sí. O noso xefe de prensa foi a moitos dos actos e foi a moitísimas das roldas de prensa que deu a dirección local. Pero unha cousa é colaborar, como podemos facer, e fixo, e outra é que un traballador público se poña ás ordes dun secretario local. Iso podería chegar a ser delito. Polo tanto, é falso no fondo e na forma da cuestión. 6. Dice que non compartín información e documentación necesaria para que a Executiva Municipal poidese facer seguimento dos asuntos de xestión municipal. Mire, non os trouxemos aquí, non? Pero mira, enviáronse ao CEM máis de 600 documentos entre mocións, proposicións, expedientes, informes, etc. Isto tampouco en falar, está acreditado nos correos electrónicos. Claro, cando xurde o problema? Cando certas persoas da CEM, de Executiva, solicitaban acceso ás sentencias de particulares ou cuestións que en nada contribuyen a facer o seguimento de cuestións municipais. E ante isto, que fixemos? Tivemos que solicitar un informe ao secretario municipal que nos advertiu que, por política de protección de datos, non podíamos compartir esa información. Polo tanto, non se lles compartían determinadas cuestións por non incorrer nunha ilegalidade. Pero direilles que incluso no pasado mes de decembro se lles enviou toda a documentación de pleno e cando se reúne a Comisión Executiva Municipal se lles segue a enviar unha memoria de actividade do grupo. Eu me pregunto onde está ese incumprimento. Punto 7.
Dixe tamén que lle di unha instrucción a unha traballadora eventual para que deixase de colaborar na apertura da agrupación local á militancia. O mesmo. Os traballadores eventuais adscritos ao grupo principal son traballadores públicos que teñen o seu lugar de traballo no Concello. De feito, cando a traballadora comezou a recibir ordes directas da secretaria de organización ou da vicesecretaria xeral, non tivemos máis remedio que pedir un informe xurídico que nos di exactamente iso, que é unha traballadora pública e non pode realizar eses traballos. Non é unha traballadora do partido. Punto octavo. O seguinte incumprimento é a non presentación dunha proposición ao pleno. Só unha. Escoitei estes días e lín en varios xornais que nos negamos a presentar varias cuestións ao pleno. E o certo é que das 10 ou 15 que nos poideron pasar da 100, só houve unha que non se presentou. E iso conleva a suspensión da militancia, sorprendentemente. Ademais, coido que isto é unha contradición. Din que faltaba coordinación, pero aquí debateuse esta cuestión e decidiuse por maioría do grupo que non se presentara este tema naquel momento. E xa está. Iso entra dentro do funcionamento normal de calquera organización democrática. Se o que se quere impoñer un pensamento único, entón, para que demandan coordinación? Volvemos ao mesmo. O que se buscaban, era todo tipo de excusas para construir, este expediente. E xa noveno é a última falta pola que se me suspende de militancia, é por unha intervención na cadena SER, o 8 de xullo. Unha entrevista que me realizou a compañeira vosa, Ainhoa Pestegui, na que cando me preguntou pola votación da ordenanza das BUT, eu dixen que fixemos un exercicio de coherencia, de dignidade e hixiene democrática, no que a xente viu que por fin se pode confiar na palabra dun político. Hai algo malo no que eu dixen ese día? Dixen algo en contra de algún cargo do partido? Coido que absolutamente nada. Penso que exercín a miña liberdade de expresión para describir como eu interpreto a nosa forma de actuar e as impresións que me trasladaba a xente naquela altura. Pero hai algo máis grave aínda, é que houve outros cargos do partido, persoas militantes ou alcaldes que usaron as mesmas palabras para referirse á nosa votación de aquel día. Algún deles se lle abriu expediente? Ou vai resultar que cando a opinión a dá un alcalde, alcaldesa, non pasa nada e xa fai un simple concelleiro de oposición, entón si que hai sanción e castigo? Iso é a igualdade. Mire, isto é realmente todo o que pasou. E por esas cuestións agora queren suspenderme de militancia durante 18 meses. Xulguen vostedes mesmos. Eu repito, vou deixar que falen os meus compañeiros. Agora que repasaba con vostedes todos estes feitos, non son capaz de entender como chegamos ata aquí. Non son capaz de entender como alguén pode ver nisto unhas faltas tan graves como para suspenderme de militancia. Son incapaz de entender que ninguén frenara isto antes. E o único que queda claro é que isto son só excusas. Son só excusas. Son só excusas para efectuar un plan acordado por Aitor Bouza e Marta Santullano, co apoio necesario de Bernardo Fernández, que o único que busca é sustituir o Grupo Municipal Socialista. Un plan, xa o digo, no que non importa nin a legitimidade democrática, o mandato representativo, o propio Concello de Santiago, nin moitos menos as persoas. Lle parece que dá igual as consecuencias para a cidade, para o partido e para as persoas que o compoñemos e que levamos traballando para el durante anos. Insisto, non é certo o que se quere dicir de min. As probas non admiten debate. Eu penso defenderme ata o último día. Iso teño claro. E mentras, vou seguir traballando con lealdade e compromiso con todas as persoas que confiaron na candidatura encabezada por Sánchez Bugallo.
E vou no facer, ademais, facer convencido, ademais, de que o Partido Socialista nesta cidade é moito máis do que algúns din representar. Moito máis. Bueno, eu, en primeiro lugar, o primeiro que teño que facer é suscribir todas e cada unha das palabras do que dixo o meu portavoz. Pode orientarnos con os micros. Sí. No, los otros micros, los de... Vale, perdón. Bueno, repito, eu o primeiro que teño que facer é suscribir todas e cada unha das palabras do meu portavoz. Os feitos que narran foron así porque eu mesma os vivín. E hoxe estamos aquí despois dunha longa noite de pedra na que houbo algunhas persoas que por intereses puramente persoais quixeron que rematáramos aquí e que xorde, por certo, dun pacto entre esas persoas que históricamente teñen mercadeado cos votos da agrupación local, como se a política fora un negocio. Gonzalo está en política por vocación de servicio público. Eu puden velo durante todos estes anos nos que levamos traballando xuntos, traballando con el. Eu tamén creo na política que é servizo público, que traballa en prol dos intereses da nosa cidadanía. Esa é a política que a min me representa e que a todas as que estamos sentadas en esta mesa representa. Dende logo, non a de mercadear con cargos institucionais. E por iso nos, estas 4 persoas que estamos aquí sentadas, non nos prestamos a participar e a sentarnos na mesa de reparto de cargos. Nos non imos a entrar nunca niso. Se outros se prestan, terán que explicarlos, dar eles esas explicacións. Nos, dende logo, que non. É moi curioso, fíxense, que de todo o que decía o portavoz, que o desencadenante inicial de todo isto, a votación da ordenanza de usos asimilados nas vivendas de uso turístico se peche de unha forma moi discreta a través únicamente dun mero apercebimento. E todas as demais implican suspensión de militancia. Ese que presuntamente era o orixe nada de nada. Claro, non resulta sorprendente porque desta maneira non todos os concelleiros teñen sancións que implican a suspensión da militancia. Ou o que é o mesmo, hai certas persoas que quedan sen cargos e se cadra, así se prestan a sentarse a ese mercado, a esa mesa do mercado de postos presentes e futuros. Desde logo queda perfectamente claro que as BUT, as vivendas de uso turístico, eran unha excusa para abrir o expediente e conseguir o obxectivo real que é todo isto que está acontecendo dende o pasado venres. Eu, desde logo, o que quero facer aquí, unha vez máis, é amosar o meu respaldo absoluto ao meu portavoz, a Gonzalo Muiños, que fixo un traballo tremendamente duro nestes meses na oposición, nunha situación tremendamente comprometida, moi complicada e sorteando moitísimas presións que non todo o mundo sería capaz de soportar. E, por deixalo claro, creo que a ninguén se lle escapa que todo Santiago sabía que Gonzalo Muiños iba a presentar nas listas con Sánchez Bugallo no ano 2023 e pola contra ninguén sabía que Aitor Bouza ia nesa candidatura, entre outras cosas porque non vivía aquí, ou polo menos non estaba censado aquí. Polo tanto, querer alterar a representatividade da corporación municipal elexida democráticamente, forzando dimisións a través de coaccións ou presións continuas, é absolutamente reprobable, un despropósito e representa as miserias da política na que eu, desde logo, non comulgo. Insisto, isto é absolutamente inédito na historia da política municipal e, se me apuran, nacional. A cidadanía está asustada de todo este proceso, non lo están
manifestando todos os días dende aquel luns 24 de suño. E creo que non hai unha persoa de Marrozos pois calquera parroquia do norte, Marantes, por exemplo, desde a Rúa do Villar ata San Pedro de Mezonzo, que acredite en todo o que está a ocorrer con nós. E hoxe, pois, se escribe un novo capítulo nas presións e coaccións a este grupo municipal. Hoxe chegamos a ler na prensa que se nos podería expulsar comparando este caso co caso Ábalos. Pero, de verdade, de que estamos falando? De verdade, alguén pensa que estamos en condicións, o Partido Socialista de Galicia, de permitirnos este tipo de declaracións públicas? Isto non é máis que unha nova constatación pública de que non importa nada o que poida acontecer no futuro do noso partido nesta cidade. Non lles importan para nada as consecuencias electorais, non lles importa as consecuencias na confianza da cidadanía no noso partido. E iso realmente é moi dramático. Quero deixalo moi claro. Aquí non estamos desafiando a ninguén. Escoitaba esta mañá alguén decir que nós estamos desafiando a dirección provincial ou galega. Non é certo, non é certo. Nós estamos defendéndonos do ataque sufrido e do intento de suplantar a representación cidadá votadas por las veciñas e veciños de Compostela. E o que facemos é pedir amparo dos órganos superiores que revisen o expediente, por favor, de verdade, de forma pausada, e que se dean conta de que todo isto non ten ningún sentido e que é un auténtico despropósito. Moi bo día a todos e a todas. Decía a miña compañeira, remataba a súa intervención, Mercedes Rosón, dicindo que isto é un auténtico despropósito. Eu diría que, ademais de despropósito, é unha cousa inédita o que está ocorrendo. Nunca antes eu vira un grupo de persoas, como xa se dixo, liderado polo secretario xeral local, Aitor Bouza, e pola vicesecretaria xeral, Marta Santullano, que se permitisen o luxo de pretender alterar a composición lexítima dunha corporación municipal por beneficio propio, por intereses persoais ou, quen sabe, por leas internas que pouco ou nada lle interesan ás veciñas e veciños de Santiago de Compostela. Polo tanto, como digo, isto é un despropósito, algo inédito, e estamos aquí para dar firme explicación do que aconteceu ata agora e ver se alguén é capaz de poñerlle coto a este desmán que non ten medida. Este fin de semana escoitei o noso secretario xeral, José Ramón Gómez Besteiro, dicindo que cando unha entra nunha organización, pois ten que cumprir as normas. O problema é que aquí as normas, que son precisamente as normas democráticas, incumpríronse dende o inicio deste proceso e solamente as incumpriu unha das partes. O problema é que, claro, isto non vai só de normas, isto vai tamén de integridade, ni sequera de diferencias políticas, vai sobre todo de integridade. E temos que ter moi claro que pertenecer a unha organización e acatar as súas normas, efectivamente, nos pertenecemos ao Partido Socialista Obreiro Español, non exime do cumprimento da legislación vixente. Todos e todas os que estamos aquí seguramente coñecemos organizacións que, non digo que sexa a nosa, ao contrario, teñen normas que non son nada respectables, pero que están dentro desa organización e que, se alguén se permite o luxo de acatar esa norma, bueno, pois non ten cabida nun Estado de Dereito, e, polo tanto, bueno, hai unha vulneración dos dereitos fundamentais. Polo tanto, para nós,
a vulneración deses dereitos fundamentais está por riba de todo, máis alá de normas de calquera organización, sexa do tipo que sexa. Eu, con moitísima humildade, dende aquí, se nos está vendo, pero se non nos ve agora en algún momento do día, os seus asesores pasaránlle algún corte, eu pediríalle que coa máxima honestidade e responsabilidade o noso secretario xeral Gómez Besteiro que revisase este expediente. El coñece ben esta cuestión, está ao tanto do que foi ocorrendo aquí, aínda que se quixo por prudencia manter o marxen, pero alén disto, e ademais, sufriu en primeira persoa as malas artes, as injusticias, os infundios, as mentiras na política durante 7 anos. El sufriunos e agora tócalle a Gonzalo pasar por ese mismo calvario. Por iso, repito, eu lle pediría desde aquí que non se prestase a ser cómplice de todo isto. É moita xente que nos para por a rúa, que nos chama, que nos envía mensaxes, que está pensando que este proceso está sufrindo unha aceleración polo próximo Congreso Nacional que temos aí ás portas, pero eu diríalle a Gómez Besteiro que el non precisa destas cousas para sair airoso dese Congreso. Sé certo que este é un proceso garantista, como el ten manifestado en numerosas ocasións, que o revise, por favor, que o revise, que o supervise, e que poña os intereses dos cidadáns por enriba de calquera interese orgánico. Bueno, porque tamén direi, e teño que dicir, cantas veces oímos durante estas últimas semanas que este proceso é un proceso garantista. Como é de garantista este proceso no que un instructor nega medios de proba e declaracións testificais de persoas que eran determinantes neste proceso? Eu o que teño claro é que o impacto do que aquí ocorra, do que pase no Concello de Santiago, non vai afectar soamente a Compostela, nin a comarca, nin sequera a nosa provincia. Vai máis aló. Vai da imaxe que queremos e que estamos dando como partido. E se queremos ser unha referencia non só política, senón tamén ética, este non creo que sexa o camiño axeitado. Ao longo destes meses fomos moi discretos, fomos cautos, fomos responsables, e teño que recoñecer que o discurso, incluso de hoxe, do meu portavoz, é un discurso comedido e medido. Hoxe, polo tanto, estamos, a pesar de todo o que está pasando, estamos a dicir e a actuar ca mesma cautela que o vimos facendo durante estas últimas semanas. E estamos omitindo determinadas cuestións que son sensibles e que non o imos facer. Porque os que estamos nesta mesa, todas e todos somos socialistas e non queremos prexudicar o noso partido, como así se deixa non entrever, ver nas sancións impostas o meu compañeiro Gonzalo Muiños. E esta defensa ímola a facer ata o último momento. E repito, isto non vai de Gonzalo Muiños, nin de Mercedes Rosón, nin de Marta Álvarez, nin de Mila Castro. Vai de respetar as normas da democracia representativa. Vai de respetar o mandato representativo que nos ampara como concelleiras e como concelleiros. E como toda na vida, pois sobre todo vai de ser persoa. Pero tamén digo, nós desde aquí temos que decir que temos indignación toda, decepción absoluta, pero a sorpresa foi pouca, xa dende hai uns meses, cando leíamos na prensa, e vostedes son testigos do que vou dicir,
cando leíamos na prensa que o secretario provincial, o señor Bernardo Fernández, dicía aquelo de que me importa un huevo quedarme sin grupo municipal en Santiago. Pois saben unha cousa, a min, a nós, sí que nos importa. Importa, e non por ser concelleiros deste grupo, senón porque nós como socialistas queremos o Partido Socialista Obreiro Español e queremos que este Partido Socialista volva a gobernar esta cidade. E quero que o Partido Socialista, neste caso tamén, este á altura do que representaron estas siglas na nosa cidade, da man deses dous alcaldes que xa quedarán para a historia, como foron Xerardo Estévez e Sánchez Bugallo. A min, a nós, as miñas compañeiras e compañeiro, a diferencia do que di o señor Fernández, si nos importa a imaxe que estamos dando como partido e como forza. Unha forza e un partido que deseñou, que coidou de Santiago durante máis de 30 anos. E creo que estas actuacións que se están facendo, desde logo, non honran este legado, senón todo o contrario. Esperamos que dende aquí esta chamada de amparo, esta chamada de responsabilidade teña efecto. Moitas grazas. Ben, pois, bo día a todos e a todas, grazas pola vosa presenza. Pensamos que xa está todo dito. Si me gustaría engadir e resaltar a figura do noso portavoz Gonzalo Muiños como unha persoa traballadora que durante todos estes difíciles meses soubo conducir unha situación pois realmente moi complicada. Destacar, porque o coñezo na esfera persoal e tamén na esfera política, destacar a súa honestidade, lealdade e integridade non só cos cidadáns, sino tamén co partido. Teño que reconocer que eu mismo pois vivín en persoa un episodio desagradable de presións durante un acto público para que renunciase a miña acta como concelleira. Podo asegurar que foi unha situación incómoda que fixo que tivera que abandonar o acto. Nunca dixen nada públicamente ao respecto e nin penso volver a tocarlo. Si quero decir e quero sumar máis palabras dos meus compañeiras, en concreto coas de Mila, con esa petición ao noso secretario xeral, Gómez Besteiro, para que el mismo, por favor, revise ese acta e vexa se existe algún motivo para toda esta polémica que temos aquí creada. Entramos aquí, en verdade, porque o que queríamos facer é traballar, atender as nosas obrigas como concelleiros de Santiago de Compostela e estar á altura tamén do que esta cidade e os seus cidadáns merecen. Creo que o estivemos facendo dunha maneira moi digna e, ademais, o queremos seguir facendo. Desde logo, por nós nos encantaría que o Partido Socialista chegue nas mellores condicións as próximas eleccións, pero para iso pensamos que xa chegou o momento en que alguén ten que pôr remedio a todas estas polémicas internas que perxudican a imaxe do noso partido, a esperanza dos cidadáns e que nos impiden traballar como realmente o queremos facer. Moitas grazas.